O que pretendo é que vostedes tamén me pregunten a min. Por eso, acercarvos, porque senón non vou escoitar eu as preguntas. Claro, hai moita dúbida neste momento. Eu quero informar pois da situación a que estamos a vivir en relación a este problema que surdiu en torno á tarxeta de Vitrasa. Ben, primeiro, agradecer pois a paciencia que estuvestedes nesta situación, porque había unha incertidume grande de como iba a acabar isto. De feito, o alcalde de Vigo, bueno, pois, deu orden de que a partir do día 15 xa non podamos estar pagando coa bonificación. Nos, o plantexamento que fixemos desde o principio era, recordades, o transporte metropolitano, que era a tarxeta azul, que nos permitía pois, facer o mismo que a tarxeta de Vitrasa. Entrar aquí e movernos por Vigo con dous transbordos gratis. O mismo que a tarxeta verde. Resultou que, bueno, que ese acordo que firmou o alcalde de Vigo o rompeu el solo. Neste sentido, non teñamos ningún complexo co que está a trasladar o alcalde de Vigo dicindo que os de Chapelas están beneficiando de Vigo, que os de Trasmañós están beneficiando de Vigo, que Redondelas está beneficiando de Vigo. Para nada, ningún complexo. A lei é clara. Non se pode discriminar por empadroamento. E a lei é clara. E segundo tema, Vigo ainda está pendente de fixar a cantidad que lle debe a Redondela por reventar Redondela e Chapela coa autopista que nos reventou para servicio deles. Ainda non puxeron o precio. O sea que Vigo debe moito a Chapela. Vigo debe moito ás parroquias que reventou o AVE. O AVE que pasou por San Esteban, que pasou por a zona de Xaxamonde, de Villar, bueno, toda esa zona. Vigo todavía ten esa deuda histórica con Chapela e con Redondela. Con cual, complexos ningún. Aquí o que estamos facendo é aplicando a lei. E a lei, bueno, nos presentamos o contencioso porque di claramente que non se pode discriminar por empadroamento. O que estou dicindo aquí, o dixen naquela asamblea donde estaban moitos veciños preocupados, é que, bueno, en principio dixen o que iba a facer. Iba a facer presentar o contencioso e ante a demora posible de que ese contencioso salira moi tarde, pois presentábamos as medidas cautelares. Os acordades, non? Entón, claro, as medidas cautelares non daban chegar. E chegaron. Chegaron esta semana e o xuez é claro, é moi taxante. Vigo ten que habilitar as tarxetas da Paz Vigo para calquer cidadano este empadronado en Vigo ou non. Neste momento non se distingue se estamos en Vigo, estamos en Mos, estamos en Redondela ou estamos en Cangas. Entón, a ese sentido, hai unha situación nova. Agora, o alcalde tuvo que recoñecer que ten que habilitar o sistema para poder emitir as tarxetas e desde onte se poden solicitar. Hubo xente que xa foi a Vigo a solicitala. Ben, hai experiencias de todo tipo. Hai quen lle negaron a posibilidad, eso non pode ser. Hai quen lle admitiron a posibilidad e hai que lle daron largas para que viñera outro día ou mareando un pouco a perdiz. Desde o Concello nos ahora vamos a estar vixiantes con esta situación. E por eso nos vamos a brindar a colaborar con todos vos, os que querades pedir a tarxeta Paz Vigo, chamas, me parece, non? Da seguinte forma. Animades a xente que poda ir a Vigo pois a pedila, non? Pois nós necesitábamos saber que a pedistes. Por exemplo, vamos a levar un rexistro no Concello donde vamos a poñer o nome, bueno, o dato, o DNI da xente que a pediu. Con ánimo de que, si se demora moito, trasladar esa información ao xuiz. Ok, o sea, aquí xa non é un tema de broma. Aquí xa, o xuiz dixo, a partir de mañán, por onte, xa teñen dereito a pedir esa tarxeta. Como nun momento determinado, o Concello de Vigo non actúe desa forma diligente, eu traslado esa información ao xuiz. De acordo?
donde vamos a estar colaborando con aquellos que ya pediste esa tarjeta, tenernos un registro, que, bueno, pues vamos a ver, habilitarlo de la mejor manera posible. A mí me pueden hacer llegar por correo electrónico, por una lista con nombres y apellidos que pueden colaborar, pues, la asociación de Pasarea, que están por aquí, o la asociación de vecinos, que seguro que hay algún por aquí, una relación de quién solicitó a tarjeta. E a fecha con que se solicitó. ¿De acuerdo? Yo no sé si hay un registro de fecha. No sé, ¿sí? Hay un registro. Vale, pero hay internet. Ahora vamos con el siguiente punto de internet. Digamos, físicamente va de salir y no hay un registro de fecha. No, nadie sella. Claro, esa es una de las cuestiones que hay que mirar para que quede constancia que se solicitó en tal fecha. ¿De acuerdo? Tengo que recibir un sello o algo en donde se solicitó en tal fecha. Pero a nuestra idea no es esa, que vaya a desbosalá. A nuestra idea es colaborar para solicitarla por internet. Entonces, aquí en las aulas CEMI, que hay aquí en donde os uní al lado, por la parte de abajo hay unas aulas de informática. Entonces, todavía no está habilitada la posibilidad de pedirlo por internet. Están trabajando en ello, me din a persona que está elevando tema para agilizar los asuntos, que entre hoxe decían o lunes debería estar resuelto. Debería estar resuelto. En ese sentido, bueno, pues desde aquí, pues se haría solicitud por internet. Los datos que se pudieran hacer, pues desde aquí, a partir, bueno, pues avisaríamos no Facebook do Concello, que desde o lunes o desde o miércoles, dependiendo de cuando habiliten, se farían las solicitudes. Más particularidades. Los que ya solicitaron, pues eso, decir que ya solicitaron. Los que vayan a solicitarla, pues a partir de la semana que ven, pueden ir a Vitrasa o pueden ir al Concello de Vigo a solicitarla. Sería conveniente que, de algún sitio, quedara la data en donde fueron ustedes a solicitar. Y si no, a través de internet, que nos habilitaríamos las aulas de aquí, en Redondela, pues también, desde el Concello, desde la propia Alcaldía, pues también colaboraríamos con eso. ¿Queda clara esa parte? O sea, la idea es, o derecho, todo, complejos, ningún. Ese, los impuestos de Vigo, para los de Vigo es una falacia. Eso es como si digo, los impuestos de mi familia son para mi familia. Los impuestos son de las personas. Independiente que vivan en un lado o otro, salvo territorio de España, o resto, somos todos iguales. En transporte público, igual. O sea que esa falacia, los impuestos de Vigo para los de Vigo, nada, ni discutirla. Es que no tienen nada que ver con que se está a vivir en España. Los impuestos meus van para redistribuirse en gente que lo necesita. Y el transporte recibe dos impuestos del Estado, los presupuestos del Estado, más de 1 millón de euros al Concello de Vigo, que pagamos cada uno de nos. O sea que complejos, ningún. Nos estamos contribuyendo más a hacer Vigo más grande que lo que está Vigo, pues en este caso perdiendo o dejando de ganar. Hay una particularidad que el Vigo no puede pedir un empadronamiento en ningún dos casos. De feito, los que son pensionistas, pues a lo mejor, en este momento, pues o transporte se le transforma. Entonces, antes pagaba de 0,86, ahora, si tendes una renta menor de 10.000 euros, podrá ser gratis. Ese es un tema que, como no puedo discriminar por empadronamiento, bueno, pues o Concello de Vigo, pues vaya a tener que de algún xeito adaptarse. Lo cual, bueno, pues es una medida que por ese empecinamiento del alcalde de Vigo, pues lleva a salir perjudicado muchísimo más de lo que estábamos pidiendo. Entonces, los que son pensionistas con una cantidad menor a los 10.302 euros, eso no papel que recibides todos los años para el tema de la renta, pues lo aportamos y desde ahí pues clasificamos de tal forma de que podamos solicitarlo gratuito para los que son pensionistas. Después hay otras tarifas que son universitarias, sociales. Sociales se refieren a personas que están no paro, o sea, o que están recibiendo subsidio de desempleo con, bueno, con una
cuantía do mesmo a renda de activa de inserción. Os que estades no paro, pois tamén tendes unha bonificación do 0,69. O estudiante pasará a pagar 0,86 e, bueno, tendes igual dous transbordos gratuitos. Salvo que haxa unha... Bueno, o que venía funcionando ahora, salvo que sea para o colexo universitario, que sería, bueno, pois un transbordo distinto con outras líneas que non engancharían. Entón, por un lado está isto. Si en algún caso recibides largas, malas contestacións, cuestiones fora de tono, desde tanto de Vitrasa como desde o Concello de Vigo, comunicánosla. A mí me comunicades e eu farei as medidas oportunas para que os vosos dereitos se vexan defendidos. Estamos de acuerdo? O sea, estamos a vosa disposición para que isto se habilite moi rápido posible. Eu estou dicindo o mismo que dixen a fai un mes, fai dous meses, fai tres meses. Non se pode discriminar por empadronamento e a única medida que movía o alcalde de Vigo para rectificar era que os tribunales lle dixeran que non estaba facendo ben as cousas. De acordo? Entón, estamos na situación mellor que estábamos fai un mes, pero non é idónea, hai que ter as tarxetas nas man. De acordo? Ben, neste punto, nos vamos tamén ter, bueno, pois os impresos aí, para que, bueno, podamos pois, axilizar, cubrirnos, tamén axudar a cubrir os propios impresos. Sí, pero, repito, no Facebook do Concello pondremos o día que empezaremos a estar. De acuerdo? Ben. Sí, empezaron antes, sí. De algún xeito, bueno, tiñan todo montado para empadronamento e están pois, modificando ahora todo o que tiñan. Sí. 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 Bueno, pois, pero repito, nós aquí, si queremos depender de nós, vamos a facelo desta forma. Ben, non quedamos aquí. A ver, a idea, o ideal, é que, de algún xeito, esa idea de transporte metropolitano, aquela tarxeta azul que firmou o alcalde de Vigo, pois se poda instaurar aquí, que é o ideal para todos, porque nesa aporta o Concello de Redondela, que é o que quere Vigo, aporta a Xunta de Galicia, que é o que quere Vigo, e Vigo aporta menos do que está aportando, que tamén é o que quere Vigo. O sea, que é a solución. E hoxe mismo volvinlle a pedir unha entrevista co alcalde de Vigo para ver se somos capaces de que se poña en funcionamento esa tarxeta. Esa tarxeta. Ahora ben, non sei se me vai a recibir, pero a idea é, en positivo, ser construtivos, seguir creando pois, área metropolitana, comunidade de boa convivencia. De feito, si un de Vigo di é que non poñedes, coa tarxeta azul poñemos. De feito, ahora estamos financiando aos de Vigo que van ao Festival de Títeres, por exemplo, en Autos González. O está pagando Redondela, os de Vigo non están pagando. Os que van de Vigo a Cangas no barco, pois Cangas xa está financiando os de Vigo. O sea, na tarxeta azul xa estamos poñendo cartos. Entón, con esa tarxeta pondríamos todos. Pondría esta é unha reivindicación que está a desalevar pois, os colectivos veciñais. Paz área, que estades algún representante por aquí que estou mirando, estades pedindo isto, digo eu, non? A tarxeta azul. E creo que tamén a outra asociación, a de veciños, está pedindo o mismo. Non sei se hai algún por aquí. Pero está despedindo o mismo. Creo que o mellor. Porque así aportamos todos e non nos evitamos... Para o autobús, sí. Os números que son? As cartas. Si, sí, chegaron. Eu teño no meu poder todas as firmas que recibimos tanto na primeira... hubo unha primeira oleada que foi unha reunión en Cidadella, me parece. Outra segunda oleada que hubo de Pasarea, que, bueno, que son Redondela, Moaña, Mos, Vilar... Bueno, pois esa tamén as teño.
Puch, sí. Está ahí. Está ahí. Anda por ahí. O andaba por ahí. Allí está. Paco, sí. Sí, que también me llegaron. Sí, que también... Eu teño todas. Eu teño todas. Bueno, pero eu ahora estamos... Tamén parece que casi nos peleamos o día da Asamblea. O día da Asamblea eu dixen a verdad. E quedei solo, eh. Podo dicirche que ningún grupo político me apoyou. De feito, no pleno do outro día pudestes ver. Que ali, o único que estaba mantendo unha posición que creo que é a coherente, que a Gabriel Caballero solo, de algún xeito, o pode controlar, pois, o xuez de feito, hoxe, volve a haber outra sentencia relacionada coa área metropolitana en donde tampouco tenga razón. Nos vamos a ir sendo prudentes, bueno, dando os pasos que hai que dar. Non estou aquí nin facendo unha festa co tema, ni moito menos. Eu quero seguir avanzando. Lle pedín unha xuntanza ao alcalde de Vigo para volver a reunirnos, para ver se podemos ir ahora implantar la tarjeta azul no Vitrasa e arreglaríamos casi todo. Pero, a ver si me recibe. Repito, os grupos políticos aquí en Redondela me deixaron solo. A mí e o meu equipo. Que, vamos, a mí me parece de unha deslealtad tremenda que o Partido Socialista se unira a Abel Caballero na reivindicación. Que me dixera que negocie con Vigo a pagar unha... a facer algo que é ilegal. Un convenio que é ilegal. Que o meu secretario de ilegal. Eso o PSOE de Redondela. E o Bloc. Bueno, dito isto que me enciendo cada vez que recuerdo el pasado, vamos a mirar entón ao futuro. Repito, o Concello de Redondela va a poñer a vosa disposición os medios para poder tramitala con máis facilidade ás tarxetas. A pode pedir calquera. Está empadronado ou non está empadronado. De feito, bueno, pois nos outros lados da ría pois están tamén xa pedindo as propias tarxetas. Que dúdas podes ter? Pois vamos a tratar de que sea así. Según as instrucciones que hai aquí, los que cobran menos de 10.000 euros es gratis. Os que cobran máis, 0,89. O que se pajaba antes, sí. Se pajaba antes. Preguntas, don Fernando. Sí. Vai haber máis dunha persona. Vai haber máis dunha persona que van a estar... Bueno, ao principio vamos a regular en función do número de xente que veña. Vamos a regular, pois, pues, en principio habrá tres para ir sumando. E a partir de que, bueno, que máis ou menos este todo máis ou menos orientado, pois, pues, iremos reduciendo. Os que sou de San Esteban, Vilar, Cedeira, Cabeiro, pois, chapela aquí. Chapela de arriba, podemos dar un xeito si servicios sociais, na zona do pabellón. No pabellón, vale? No pabellón, vale? Ali deixade esa documentación e nos tramitamos despois. Nas mulleres rurales al lado, vale? Me decías, cal era máis cousas. Nada de complexos, eh? Nadie non está regalando nada. A norma e a lei é clara. Temos o mismo dereito que o cidadano de Vigo. O barco. É para Redondela. Azul, sí. A tarxeta azul de transporte metropolitano, Autos González. Autos González. Vale. Autos González. No. No, no. Ahora, neste momento, estamos centrándonos na Vitrasa. A azul, si o alcalde de Vigo accede a firmar o convenio por parte da Xunta de Galicia, non hai problema. Pon os cartos no momento en que o alcalde de Vigo diga mañán empezamos, pois
por la Xunta non hai problema. Por iso que cando di a culpa de Feijóo, no, a culpa non é de máis que a persona que intentou bloquear o transporte de forma normal como se estaba dando. Depende da ausencia que teñades. Eu, en principio, si o luns podíamos xa, ainda que non se poda facer por telemáticamente, recoller todos os datos, firmalos e despois leválos. Vale? Quedamos así entón. O luns xa con xente aquí. A partir das 11 da mañán. Entre as 11 e a 1, vale? As verdes se poden traspasar. Sí. Unha vez que teñamos hasta... Non perdades a tarxeta verde. Non a perdades. Bueno, os que teñades a tarxeta verde non a perdades. Vale. Efectivamente, pois o que está dicindo. Si xa tendes a verde, pois o saldo de a verde ao mellor xa se traslada a través de internet. Bueno, eso iremos mirando e iremos nos pelexando coas dificultades. Non queremos marearos a vos. Vale. Nos vamos a estar para colaborar. A idea non sei que teñades o menor número de problemas posible. Vale. Máis cousas. Alá atrás. Ve para adiante que non te escoito. Non te escoito. En nombre da plataforma queremos deixar claro de que vamos a continuar o camiño que vimos recorrendo hasta o día de hoxe, que foi ter un contacto con todos os alcaldes da área metropolitana, implicados a todos en este paquete, ademais de que este salto que se deu ahora, efectivamente, foi un salto moi oportuno para que os ciudadanos, que como somos todos, creo que podemos ser todos marcados por la misma línea, que van a ter esta posibilidad de empezar xa de novo a funcionar como servicio urbano de Vigo, vamos a continuar loitando por esa tarjeta metropolitana. Nos quedan dous ayuntamentos de Gamay. Os demais xa todos se levaron a pleno e todos foron aprobados por unanimidade. Por lo tanto, hoxe en Salceda de Caselas se celebra un pleno e van a levarlo ao pleno tamén, apoyando totalmente a postura desta plataforma que ven loitando desde fai dos meses polo tanto. E temos que seguir loitando polo que é a tarjeta metropolitana. Ben, pois esa é a intención que nos temos tamén. E, bueno, é a solución. É unha solución que funciona en Coruña, que funciona en Santiago, que funciona en Ferrol, en todas as grandes ciudades, funciona a tarxeta metropolitana. E aí é un coste compartido. Concello de Vigo, concellos limítrofes e Xunta de Galicia. Creo que entre todo, é o beneficiado quen vai a ser? O usuario do transporte. Que é o objetivo que nós queremos. Non xerar conflictos, ao contrario, dar solucións para que a convivencia e o día a día pois sea máis sencillo. En relación, que me dice Arturo, e ten razón, dentro de todos os grupos políticos, efectivamente, o único que mantuvo certa coherencia foi a agrupación de electores, que se mantivo pois aquí neste tema, pois, bueno, a expectativa, non con un apoio explícito, pero tampouco con un rechazo explícito, mentras que o PSOE, o Bloque e o de Podemos, non? Se alinearon claramente coa tesis de Abel Caballero. Pero, bueno, neste sentido, bueno, era por facer un pouco de xusticia coa agrupación de electores. Se hai unha cuestión máis, é o momento desta ou de outras que querades de Chapel, me da igual. Teño aquí a todos os concelleiros, o sea que... Menos o verde ese, que non sei se saliu ou non saliu. Eu creo que neste sentido, volvo a repetir, a xente de Vigo está sendo enganada polo alcalde. E está dicindo cousas que teñen certa facilidade de comprensión, porque claro, os impuestos de Vigo son para os de Vigo, claro. O primeiro que che diga, ven a cabeza, hai que hacer. Pero que non é así. O que nós temos aquí é que os impuestos son dos cidadáns. E a lei, en este caso, non discrimina en función do empadronamento. Eu di claramente. Entón, bueno, pois eu estou contribuindo os impuestos generales del Estado a que Vigo crezca. É o fundamental. Nunca pagará Vigo todo o que renunciou Chapela para que fora máis grande. Eso teño claro. Chapela
Vilar exactamente igual, co aeropuerto, San Esteban co tema do AVE, o sea, todo isto para facer máis grande a Vigo, O sea, por iso que complexos ningún. Complexos ningún. Tampouco enfrentarnos aos cidadanos de Vigo, non teño nin por que. Eu me enfrento a quen toma medidas injustas, que é o alcalde. Ten unha teima con Feijó, pero non ten nada que ver Feijó nesta historia. Aquí é Vigo e Redondela. Vigo e Redondela, Redondela e Vigo. Feijó ten a tarxeta azul para poñer en funcionamento cando sexa. Ok. Pois se non hai nada máis e non me preguntades como vai as obras de a senda da Vía Verde, bueno, pois non me queredes preguntar nada, pois non me preguntedes. Eu estou aquí para que... Vale, gracias a vosotros. No, eu teño claro. Cuéntame. Ese é un camiño que teño ali a María José, que xa estou mirando. Pase usted pa aquí. Te tocó. A ver, hai unha cuestión que quero tamén decir aos que tendes netos pequenos. Estamos tamén na ginaria, na parte onde se vai a facer o colexio novo, xa estamos cos trámites para que o espacio que vai a quedar despois en esa zona se poda albergar xa a guardería. O sea, a guardería, que, bueno, porque non tiña os rapaces, tamén estamos xa avanzando que o terreno poda ter a guardería nesa zona. Entón xa, eu xa conto ali co colexio, coa guardería, como zona educativa, e despois no outro espacio, pois pode quedar espacio tamén para un pabellón polideportivo, que tamén hai un solo en Chapela, a idea é que, bueno, en ese espacio tamén se poda albergar outro. É unha zona verde para os amantes da naturaleza, cos cans, con os paseos e demais, no resto. Xa, pero eu nese, hai xente que está moi educada e hai xente que non está tanto. Eu aí non sei... Vai, a ver, a senda, a vía esta, a vía verde. Eu tamén pretendía que o proxecto fosa conxunto con Vigo, porque era o normal, é dicir, podemos ter diferencias en enfoques, pero o normal é que pudéramos ter un proxecto común, vale? Parece ser que o del o vai a ser valorado por unha constelación de estrellas, que o del vai a ser moitísimo, e dice que non, que conmigo non quere facer o proxecto, que el fai o seu e eu fago o meu. O proxecto, en este momento, xa temos todas as autorizacións para poder iniciálos, está redactando o proxecto, o sea, a idea, está ideando o proxecto. Ainda falta facer os trámites de contratación, pero hasta, me parece que xuño, non poderíamos empezar. Entón, a idea é que desde o puente de encima de Pescanova, por ali, hasta Catro Pontes, se xa asenta. A maiores, estamos tratando, creo que está bastante avanzado, facernos coa estación e co espacio que hai entre a vía e o aparcamento da parte de atrás. Tamén. Estamos con ese trámite que creo que tamén vai ir rápido. ¿De? ¿Qué tipo de limpieza? Camiños, tocoute. Desbroce de camiños. No, os desbroces do camiños, sí. Ven. Aí hai dúas cousas. Miguel. Barrio de Parada. Miguel. Ten razón. Suso.
Barrio de Parada. Barrio de Parada. Afala más. Llano. No.